Club Deportivo inscrito no Rexistro Municipal de Asociacións do Concello de Carballo e no Rexistro de Entidades Deportivas de Galicia que cumpliu 100 anos por a súa fundación no ano 1923. O seu objetivo principal é a práctica do fútbol nas competicións oficiais a cargo de nosos deportivos. O Bergantiños ten o seu bardo particular, permítanme a expresión. Horas e horas de moito estudo, de investigación, de documentación, levaron o historiador local Xan Fraga a escribir sobre o Carballo, sobre Bergantiños, sobre a empresa Calvo e tamén sobre dous personaxes ilustres da historia do fútbol galego como son Arsenio Iglesias, exxogador do Bergantiños, e Luis Suárez. E ademais o autor do libro Centenario do Bergantiños Fútbol Club 1923-2023, actualización do anterior libro do 75 aniversario. Ademais, xogou no Bergantiños, do que foi capitán. Con vostedes, Xan Fraga, historiador e bardo do Bergantiños Fútbol Club. Boas tardes, moitas gracias pola presentación, moitas gracias e parabéns ao Bergantiños Fútbol Club por este centenario e xa tamén por este segundo título que ten de terceira división, campeón da terceira división. Moitos parabéns tamén á Agrupación Cultural da Vieira porque está a punto de cumprir 50 anos e foi ela a primeira que propuso o Concello, o Premio do Concello Municipal, que se lle otorgara a medalla de ouro ao Bergantiños Fútbol Club. E, obviamente, moitos parabéns ao Concello porque acolliu esta proposta con moitísimo cariño e así foi aprobada nun pleno por total unanimidade. Non quixera empezar un pouco falando da historia do Bergantiños sen recordar a moitísima xente que xa non está entre nós, pero que está na memoria de todos, porque o Bergantiños fíxose entre todos, desde os presidentes, adestradores, xogadores, os socios, obviamente, as socias, e xente moi humilde que traballou agarrando balóns, agarrando botas, poñendo cartos no seu bolsillo, etc. O Bergantiños fíxose entre todos nesta sociedade carbalesa de 1923, que este é o ano en que se funda este club que leva o nome da comarca de Bergantiños. Por eso, tiveron a feliz idea, cando naceu este Bergantiños Fútbol Club da fusión de diversos equipos como o Hércules, o Fortuna, etc., que na parte superior levara a bandeira de Galicia, non? Porque tamén leva a comarca de Bergantiños. E a comarca de Bergantiños, como todos sabemos, desde Eduardo Condal, é un trasunto de todo Galicia. É unha, digamos, das armas fundamentais de Galicia é a lingua galega. Por eso, Bergantiños sumouse sempre con moito agarimo en pro da normalización do noso idioma, e isto temos que recordar hoxe, porque mañá é o día das letras galegas. E como me decía sempre a Xenio, en moitas das conversacións que tivemos ao longo dos últimos anos, que como xa dixemos foi xogador do Bergantiños e depois do Deportivo, etc., dicía él, non todo vai a ser fútbol. Díxenos estes momentos críticos cando a lingua galega estaba con moitísimos problemas e fixemos unha campaña para a normalización lingüística, a mesa para a normalización lingüística, e prestouse a poñer a súa figura, o seu rostro e tamén o seu texto para esa campaña de normalización galega. Mañá é o Día das Letras Galegas e festexamos tamén esta lingua e toda a nosa cultura. Hai que pensar que nos anos 20, cando se funda o Bergantiños, e cando nace tamén a selección galega, e tamén cando nace o Celta de Vigo. O Celta de Vigo non leva por casualidade o nome de Celta, é precisamente que o celtismo é un dos puntais fundamentais da historia de Galicia, como ven por logo Manuel Murguía. Estiveron a punto de poñerlle tamén Breogán. Algo semellante pasou tamén en Carballo, porque había tamén o Malaico, había outros clubs que falaban de poñerlle precisamente Galicia, non? A este Bergantiños Fútbol Club.
Dixemos antes que naceu no 23, legalizouse en 1924 e non se celebrou hasta 1947, precisamente porque a finais dos anos 20 houve unha problemática política e social moi impresa no Estado español, que incluso levou a unha guerra civil, a unha posguerra moi dramática, que tamén apareciu o propio Bergantiños Fútbol Club. Moitos dos seus socios, dos seus xogadores e dos seus directivos padeceron a represión deses anos duros. E non quero nomear a nadie, pero hai varios importantes na historia do club que pasaron moi mal aqueles anos. Podía citar un caso de un presidente que houve, Ricardo Seixo Espiñeira, da familia dos Seixos e dos Moures de Carballo, que foi presidente do Bergantiños no ano 42-44. Entonces, él tivo un irmán que realmente era científico extraordinario, fixo a carreira de Ciencias en 1930 na Universidade de Santiago de Compostela, fixo en 1933 a carreira de farmacia, foi un dos químicos máis importantes de toda España, fixo unha tese doctoral en Oxford con Robert Robertson, que foi premio Nobel de Química en 1947. Este Seixo Espiñeira estivo a punto, estaba moitas das criadas, para ser tamén premio Nobel de Química. E dicía que pasaba mal porque o seu pai, os seus irmáns que estaban en Carballo, houve un momento determinado que lle dixeron, porque quería regresar, que as cousas estaban moi difíciles, era mellor que se quedara, e ali se quedou hasta que morreu o dictador en 1975, que cando despois volveron a Carballo. Nesa época, de 1942-43, e cando se vai a fixar a un rapaz moi novinho da Coruña, que nunca se viu, non saliu hasta ahora este libro, que o fixaron tiña 15-16 anos, que se chamaba Mariscal, que era dunha familia moi tradicional catalana, que tiña moitas empresas na Coruña, en Ferrol, que siga vendo hoxe en día. Ese xogador de Bergantiños que xogou en Pedras Brancas con 15-16 anos, e que está aí na posesión que podemos presenciar, chegou a xogar con a Unión Deportiva Orensana, xogou no Deportivo da Coruña e fichou no Fútbol Club Barcelona, donde quedou campeón de Liga de Copa, e donde chegou a xogar precisamente despois con os Xico Suárez, cando se incorpora ao Fútbol Club Barcelona. Estamos nos anos moi complicados. Un dos presidentes máis longevos que houve, o máis longevo, sin duda ninguna, pois é Xano Calvo, porque teño aquí anotado, teño de levar dende o 2012 hasta o día 12, hai pois uns 12 anos que é presidente, non? Seu irmán tamén foi 4 ou 5, o seu Luís que está aquí presente, uns 4 ou 5 anos, tamén foi Xusto Pose, e houve varios como Evaristo Hidalgo, máis conhecido por Vitolo, que fan unha mención especial de Vitolo, porque o Bergantiños pasou por diversas fases, como é lógico, ao longo de 10 anos, que estivo a punto de desaparecer. A primeira medida para non desaparecer nos anos 50, máis concretamente no ano 52, que cando dimite Vázquez Mouzo, que estivo 7 anos, foi unha presidencia moi importante, porque foi que levou a Federación o Bergantiños, antes non estaba federado, xoaba moitísimos partidos amistosos. Pois ben, Evaristo Hidalgo, Vitolo, foi cando collido e tamén asesorado por Vázquez Mouzo, consideraron que o futuro do Bergantiños pasaba pola canteira e pasaba polos xuveniles, senón aquí non habría futuro para o fútbol en Carballo. E foi tan importante eso que podo comentar, algo que é moi curioso, aquí os máis maiores poden recordar, que no ano 50 veu para o Deportivo da Coruña un adestrador, un internacional argentino moi importante, que se hizo adestrador tamén en España, en Español, en outros equipos, entre eles o Deportivo da Coruña. E no ano 50 propúsese o Deportivo que había que crear unha escola de fútbol. Estou falando no ano 1950, unha escola de fútbol. Fixeron uns anuncios da prensa da Coruña e xuntaronse cerca de 150 rapaces para
A partir de aí, facer unha selección de todos esos rapaces que xogaban en Riazor varios partidos e fixéronse 4 deportivos: Deportivo A, Deportivo B, Deportivo C e Deportivo D. Ese fixeron un campeonato, o primeiro campeonato que houve de xuveniles na Coruña. E quen estaba nese campeonato de xuveniles? O Bergantiños Fútbol Club. O Bergantiños Fútbol Club participa nese campeonato donde está no Deportivo A ni máis ni menos que un Suárez, que vai ser importantísimo na historia do fútbol mundial, que é Luisito Suárez. Tamén vai estar nese equipo do Deportivo A un carballés que naceu na Praza de Galicia, que se chama Tonecho, que está vivo entre nós, Tonecho Bouza, que fixo ala con Luisito Suárez moitísimos anos, moitísimos partidos. Formaban parte dunha ala extraordinaria de un equipo que se chamaba na Coruña o Santo Tomás. Bueno, pois ese Deportivo A e o Deportivo B e o Deportivo C, o de Xanón, o cuarto equipo era o Bergantiños, xugaron ese primeiro campeonato en Riazor, en Pedras Brancas. Comentaba o malogrado Carlos Pereira, da familia dos Pereiras, familias de moito ingenio, obviamente tamén de moitísima astucia. Decía Carlos Pereira, decía él: mira Fraga, decía por mí, mira Fraga, se eu era o dese equipo do ano 51, que en Pedras Brancas cubrí como que marcar eu a Luisito Suárez. Ese día Luisito só marcou 4 goles. Ese equipo do Deportivo da Coruña despois chegou prácticamente a semifinales de todo o estado, non? Bueno, con isto quero decir que salvouse o Bergantiños precisamente polos juveniles e volvió a pasar máis adiante, precisamente un pouco antes de coller o Chano Calvo, que o colleron as escolas Calvo, e tamén hai moito que agradecer, porque estuvo a piques tamén de o Bergantiños presentarse na federación, porque non había que collera o equipo. Con isto quero decir, con isto quero resaltar, con isto quero facer un canto á canteira do Bergantiños, porque ese é o futuro, a historia do club pasa pola canteira e sempre houve moi boa, non só no Carballo, senón en toda Bergantiños, en toda a Costa da Morte. Pasaron moitos presidentes, non? Eu teño anotados aí máis de 30 presidentes en todo este centenario, non? Pasaron moitísimos adestradores, tanto do equipo, digamos, do equipo maior, do senior, como dos juveniles. Los adestradores se amalgaman os juveniles. Eu estou me recordando agora de un personaxe entrañable e extraordinario na historia do Bergantiños, que é Miguel Engoio. Miguel Engoio, que é hoxe en día o patriarca do noso club, que está aquí, que vai cumplir 90 anos, fixo prácticamente de todo no Bergantiños. Tivo 8 temporadas por juveniles, e tivo tamén por maiores, fixo de árbitro, fixo de delegado. É realmente unha referencia para todos nós, por eso pido un aplauso para Miguel Engoio. Si falamos do fútbol en Carballo de adestradores, é xente que dedicou moitísimo ao club en toda a súa historia, temos que falar do señor Ignacio Pérez Portillo, que foi tamén moitos anos adestrador dos juveniles, foi adestrador dos maiores, e algo que non engollo fixo prácticamente de todo no club. Decía unha vez, que decía ben, Xano, que había que crear, era moi importante, crear unha estructura del club de tal maneira que o día de mañana marche do club, porque as personas marchan todas, porque pasaremos todos neste mundo, pero as institucións quedan. E iso é importante para un club que ten 100 anos. Iso é fundamental. Iso é o que dixo Xano Calvo aí atrás en varias ocasións. E é por aí por onde hai que camiñar. Por eso, as escolas Calvo e outras que poidan xogan un papel importante na historia deste relativo. A persoa
que vai tomar uso da palabra a continuación, sempre estivo moi vencellada ao fútbol. De pequeno xogaba de extremo, aínda que non puido quedar no club dos seus amores, o Bergantiños. Apenas xogou media temporada no Baio. Anos despois chegou á vicepresidencia do club e en 2012 empezou a dirixir como presidente do club ao tempo que dirixía tamén unha das empresas multinacionais máis importantes do país. Señoras e señores, con todos ustedes, Luciano Calvo Curtido, presidente do Bergantiños Fútbol Club. En primeiro lugar, noso agradecimiento do Bergantiños ao Concello de Carballo e por ende a Corporación Municipal por concedernos este preciado galardón que é a medalla de ouro do Concello de Carballo. E queremos tamén agradecer ás entidades deportivas e culturais que de forma masiva nos apoyaron para que dicha concesión fora feita. A ver, rapacillos, non hai castigo para valores. Bueno, aquí en este lugar, precisamente, xogaban fa moito tempo, antes do 1923, os equipos, varios equipos de Carballo, entre eles o Fortuna e o Hércules, que posteriormente no ano 1923 fusionáronse para crear a Sociedade Recreativa Bergantiños Fútbol Club. E aquí estou máis ou menos con a reflexión de noso historiador Xan Fraga, en cal el di que o casino procede máis ou menos originario desta sociedade, porque o casino na década dos 50, polo ano de 1952, fixo unha asamblea onde votou extinguirse do Bergantiños, e a partir de aí, pois o Bergantiños foi por seu lado, así tamén polo outro, máis ou menos. O deporte que os acompañe para toda a vida, porque é a mellor medicina que podedes encontrar. E ben, ao falar do presente, nos non quero asoballar con datos, que teño aquí un montón, e vou na vasca a reflexar o final. O Bergantiños, máis ou menos, temos 28 equipos actualmente, entre veteranos hasta o final de todo, escolas. Fichas federativas 595, casi a piques de pasar a 600. Adestradores 20 en as escolas e 22 nas bases, nos maiores. Total 42. E isto eu creo que xa estamos sendo os primeiros, o primeiro equipo de Galicia en tanto en número de equipos como en fichas federativas. Isto é máis ou menos gracias a todos vos que estades aquí, que practicades este deporte e nos axudades a que esta sociedade deportiva vaya indo para arriba exponencialmente. Para o ano que ven temos pensado en facer un novo equipo que é o Bergantiños B, que nos faltaba, xa a directiva que moi animosa en eso, pois dá o paso adiante para crear este equipo que eu creo que ten muchas esperanzas que este rapidamente preferente dentro de poucos anos. O Concello de Carballo non se caracteriza por ese protocolo de honras e distincións de ser moi prolífico en recoñecementos públicos. De feito, en toda a historia, desde que se aprobou ese regulamento, xa no ano 68,
só houve 3 acordos: declarar ou considerar Alfredo Brañas como fillo de honra deste Concello, medalla de ouro a Conservas Calvo polo 75 aniversario e agora a terceira distinción ao Bergantiños Fútbol Club. Teño que salientar que os 3 acordos foron adoptados por unanimidade. A corporación no seu conxunto sempre demostrou madurez, sensibilidade e carbellesía suficiente para valorar os grandes méritos de Alfredo Brañas, de Conservas Calvo e do Bergantiños Fútbol Club. Sabemos que isto é algo que a sociedade ten interiorizado e sabemos que os éxitos deportivos non son nunca casualidade. As entidades non cumpren 100 anos con facilidade. O Bergantiños chega ademais á data de hoxe proclamándose campeón de terceira división. E para que isto sexa así, é fundamental que haxa un bo grado técnico, os técnicos que teñen que manexar a unión do vestuario, ten que haber un vestuario que se crea que os equipos teñen que funcionar, os que saen ao campo, os que están no banco e os que están na grada apoiando, e, por suposto, tamén a directiva que é capaz de conformar ese vestuario. Tamén é verdade que se ao frente desa directiva está Luciano Calvo, as cousas son máis fáciles. Eso, sin dúbida ninguna. Pero tamén é verdade que se en este Concello hai empresas que apostan polo deporte como Conservas Calvo, é nos máis fácil para todos. Moitísimas grazas en este acto público de recoñecemento ao Bergantiños, pero tamén eu quero facelo extensivo a toda a realidade deportiva tan rica, tan dichosa e con tanto entusiasmo e ilusión que ten o Concello de Carballo. Acabamos de estrenar hoxe, antes de subir a este palco, o libro de honra do Concello de Carballo, o libro de honra do deporte. E eu agardo que, permitíndonos que, por boa lógica, o club máis insigne e veterano do noso Concello, como é o Bergantiños, ao cumprir 100 anos, que abrira esas páxinas dese libro, que a partir de agora haxa moitas entidades, moitos equipos que pasen a formar parte desta honra deportiva carballesa. O secretario do Concello dou lectura a todo o apoio social que avalou este recoñecemento polo centenario do Bergantiños e a medalla de ouro. Vamos confesar unha cousa: o secretario non é de Carballo, pero fixademos se ten xa interiorizado Carballo que hoxe hasta veo ca corbata cos colores do Bergantiños. O sea que estamos dando paso. É un gran detalle, Miguel, hai que recoñecerlo. Pois que este sentimento cale para sempre nos vosos corazóns, nos vosos compañeiros, na amistade, que tamén é o deporte para trazar lazos de amizade que durarán anos e anos e anos. Eu desde aquí facer ese recoñecemento a todos os que formaxedes parte da familia do Bergantiños, a todos os que formades parte da familia do deporte carballés. E permitidme que me dirixa tamén a esas primeiras filas deste lado, que é onde están os nomes máis ilustres do noso deporte, e aí estades todas as persoas que honraxedes acompañarnos en este acto tan especial, porque é verdade que hoxe non é un día calquera. Celebremos que veñan moitos anos máis e que sexan anos de éxitos deportivos, que estamos en unha fase de celebración permanente e sabemos que o deporte fai sociedade. Sabemos que o deporte tamén fai economía
e sabemos que o deporte tamén fai amizade. Sempre, sempre nos vosos corazóns que haxa algún pensamento para o deporte carballés, para o Bergantiños e o recoñecemento para quen nestes últimos anos tivo a responsabilidade de levar a tango corto ao club que nos representa a todos. Moitos parabéns, moitas gracias por ternos acompañado e felicitacións a todos polos éxitos deportivos que estades a conseguir.